Ademais das visitas en formato tradicional, o Concello e Noia Histórica volveron a apostar polas visitas teatralizadas que terán lugar os sábados pola mañá, así como unhas rutas de sendeirismo destinadas principalmente a público familiar. Temos unhas visitas teatralizadas que foron un éxito o ano pasado e vamos a ter este ano todos os sábados, excepto 2 do verán, e tamén onde empezamos e iniciamos o ano pasado dándolle un valor a unha familia que poida vir por aquí e poida ter a posibilidade de facer unhas rutas de senderismo, coñecer o noso concello con rutas que sean asequibles para todo o mundo e sobre todo buscando ese público familiar, que eu creo que é o interesante, non? E habrá tres visitas ou tres andainas rutas de senderismo en xullo e 3 en agosto. Aconsellase reservar previamente, posto que existe un máximo de 30 prazas por visita. O prezo é de 2 euros, canxeables mediante o consumo en calquera dos establecementos hostaleiros de Noia Histórica. Es un precio de 2 euros que efectivamente después ese precio de 2 euros se canjea en los establecimientos hosteleros y asociados a Noia Histórica. Todas as visitas sairán ás 12 da mañá dende Alameda e percorrerán os principais puntos de interese do casco histórico da vila. Visitamos, por suposto, os principais recursos turísticos como son a Igrexa de Santa María Nova, o Museo de Laudas Gremiais, paseamos polas rúas, pola Rúa do Curro, acercándonos ata a Igrexa de San Martiño, que a xente sorprender, non, pola súa monumentalidade nun centro histórico pois de pequenas dimensións que teñamos este tipo de templos suele sorprender, e despois paseamos tamén pola Rúa do Curro, ás veces acercámonos á zona das Portas do Mar para coñecer as orixes do Portus Apostoli, e, como digo, voltamos a Alameda de novo, paseando un pouco polas rúas medievais e coñecendo tamén os pazos góticos. Terán unha duración aproximada de 1 hora e media.